Os visitantes que a partir de agora se acheguen ata o Museo Valle Inclán da Pobra poderán afondar non só na obra, senón tamén na vida do ilustre escritor. Todo eso axuda a conformarnos unha idea máis aproximada de quen era Valle Inclán e, bueno, eu sempre a vou configurando cada vez que escoitos aquí, a verdade, me axuda a coñecer mellor esa figura que tuvo tanta relación con o noso pobo e que ten ese renome internacional. O seu neto Joaquín del Valle Inclán vende ceder unha serie de obxectos persoais ao centro para a súa exposición e conservación. É moi importante que as institucións públicas e as entidades asociativas e privadas fomentemos este tipo de actos de generosidade, de actos de responsabilidade, que eses legados que temos de moi diferentes tipos de creadores, o cal non sempre é fácil, poidan estar, non se destrúan, non se perdan, que poidan estar ao dispor dos especialistas, do público en xeral. Quen tuvera os 20 objetos de Rosalía de Castro? Ou de Curros? Bueno, pois témolos de Valle Inclán, pois gracias á generosidade de Xaquín del Valle Inclán. Entre os obxectos depositados destacan, por exemplo, diverso vestiario, as máscaras que Valle trouxo da súa viaxe a México, ou mesmo o baleirado anatómico da man do escritor, realizado por Francisco Asorei tras o seu falecemento. Coa incorporación dos novos fondos, o Museo Pobrense continúa a avanzar na especialización do centro, como un dos principais referentes á hora de coñecer e divulgar a figura de Valle. Un reforzo importante, moi importante, primeiro para contribuir á especialización cada vez máis da nosa Casa Museo, da Pobra do Caramiñal, e por outro lado porque é un estímulo para seguir traballando e sobre todo un estímulo para seguir captando novos públicos. Os públicos teñen, perdón pola expresión, fetiches novos, fago a parada, fetiches novos, porque somos conscientes que as pezas e os materiais originais que pertenceron aos domicilios dos nosos grandes das artes, das letras, en este caso, non sempre son doados de ter en entidades públicas para exposición e para disfrute público e para estudio público.